trouxeron unha rosca. Aquí uns amigos da Comisión de Festas, non? Santa María de Tebar, aquí está toda a Comisión de Festas, Donde é? Donde é eso? Donde é? En Tomiño, non? Avisa a todas as comisións de festas de Galicia, Se fan lotería, comprar os décimos todos, vale? Claro, eso hai lío, Uf. Aguanta máis que lle vou cortar, a ver, aguanta aí. Pero este é roscón de reis, non, ou que? Autóctono eres tú. Tú sí que eres autóctono. Mira, cuidado, No, eu vou comer este é para ti. Bueno, vamos a la. Dicíamos, temos uns convidados moi especiais hoxe, moi especiais. Pero antes, vamos falar dunha película que se estrea pasado mañá, día 1, e que vai ser brutal. E vadelo entender, vámoslo explicar con calma, porque é unha película que merece a pena escoitar. Escoitar de que vai esta película, e me ten pinta de que vai ser un exitazo brutal. Hoxe temos dos actores que participan nesa película, que son Fer Fraga e Judith Fernández. Por aquí, por favor. Rondallas. Eu creo que xa todo o mundo vai falar de Rondallas, non? Eu creo que sí. Leva unha promo preciosa esta película. Sí. Sí ou non? Ou parece a min? Sí. Non, digo, vos desde dentro... É unha promo preciosa. Ai, mira, estamos aí. Sabedes que pasa? Que, mira, eu fun dar o pregón de Mos da Festa da Rosa e ali estaba o director Sánchez Arévalo e falou da película. E eu conto-volo tal cual, para que vexan vostedes a dimensión desta película. E empezaron a falar unha película dunha rondalla e tal, e digo eu, ostra, que chungo, non? Era unha película, eu non sabía moi ben que era unha rondalla, máis ou menos, e tal. Nos tampouco. E de repente empeza a contar a película. Como se rodou, cos actores que rodou, ca xente do pueblo que rodou, como foi todo. Despois vin o tráiler. E mira, se pon a carne de galiña, Despois te escoitei falar a ti, a Javi Guti, a Carlos Blanco. E meteu unha pinta, e creo que non me vou equivocar, de que a xente vai flipar con esta película. Me parece que vai flipar. Porque eu non sabía o poder ese das rondallas, a forza que tiña. Non, tampouco, Sí, no, descubrimos as rondallas e todo por a película, rodamos a peli. E creo que ademais todos os nosos compañeiros descubriron. Na Guarda, Pero que había xente das rondallas que eran... Sí, non, a rondalla completa, que somos, nos éramos 120. 120. Sí, creo que éramos 120 rondalleiros reais. Todos reais. E nos aí metidos polo medio. E flipaste. No, home, o primeiro día no ensayo flipamos. É que se ve no tráiler que é moi de verdad, parece moi de verdad todo. Eu a veces vexo e parece como un documental no bo sentido. Ver unha peli e decir que parece que todo o mundo é de verdade e que isto é verdade, eso xa é unha maravilla. Unha pintaza impresionante, Vos xa a vistes, claro. Sí. Vale. 5 veces. 5 veces. Vale, entón, contádeme. Bueno. É que Porque vos vístela unha vez. No, 5 veces. A vos te tiras 5 veces? Sí, é que fomos a San Sebastián, a Sevilla, a Noia. Pero contádeme de que vistes. Pois... Empezas ti, non? Vale, empezo eu. Non, pero creo que o que máis vin, creo que aquí en Galiza vai tocar moito a patata. Sí, eu creo que vai ser. Porque é algo que... É a representación da comunidade, é algo moi galego. É algo moi da nosa terra. E creo que contar como un pobo sae desa traxedia, saen todos xuntos a través da música, a música nosa. Entonces, sí, a tradición, e traer a tradición tamén a toda España, é algo que nos falábamos moito como que o local é universal. E que de repente estemos en Sevilla e a xente emocionese coas nosas gaitas, coa nosa música. E ao final a un idioma sí, totalmente universal. Universal. Mira o curioso que dices é a historia dun pobo que se une. Claro. Ahora que está pasando eso da lotería dos pobres rapaces a ver se unen todo pueblo a hostias todo aí. Vale, Fer, tú eres de Sanxenxo? Sí, bueno, son de Sanxenxo, pero criíme nunha aldea de Sanxenxo que se chama Dorrón.
Tú ibas para futbolista o qué? Yo iba para futbolista, pero, ¿Y qué pasó? pero me quedé... Fui de futbolista, me pasé a... Pero ibas para futbolista, xugache no Pontevedra ou non? Sí, jugaba ahí, le daba patadas a un balón y competía un poco. Pero eras malo o qué? No, bueno, non sei se era malo non era, No, daba yo balón. se xogache no Pontevedra, bueno, íbame ben. O que pasa é que despois fixen uns desfiles de modelo, despois marchei a Madrid e xa empecé a Pero actuar. vin antes no ensaio unhas fotos de modelo túas brutales, fixe Sí, unha sí. carreira... Sí, vivín en Milán tamén, pero xa cando apareceu a interpretación xa todo... Eso, mira, que bonitos, O sea, Mi viviche... hijo puta. Pero viviche en Milán, o sea... En Milán, o sea, Milán, vivín en Milán. O sea, a túa carreira era claramente de Sí, modelaxe. sí, pero empecé tamén a formarme como actor e todo eso. E xa cando chegou eso, xa todo pasou a un segundo plano. E teu pai sí que foi futbolista ou non? Sí, meu pai foi Sí. futbolista. No, Ese no de de- verdade. No ese de Deportivo verdade, da Coruña. Como se chama? David Fernández Miramontes. E era bueno ou non? Jano Valija. Bueno, Pero, me... non sei. no le va a gustar que esté Porque tú dicindo naciche esto. na Coruña. Sí, Tú naciche na Coruña. Pero estuveche fora, non, tamén? sí, eu estive en Edimburgo. En Edimburgo. En Edimburgo porque meu pai xogaba en Edimburgo. Xogaba no Celtic. Xogou no Celtic 10 vale, tú anos. naciche na Coruña, pero... Eu nací na Coruña, el estaba no Deportivo e logo foise a Edimburgo, estuvo... E viviche en Edimburgo? Sí, Pero estos que 10 hai- anos. Pero que hai en Edimburgo? Bueno, chuvia como aquí e Non hai pouco nada, máis, aquilo. está. Pero Ben me volveu. cheja. Vale, e vos, tú fixeche máis cousas, non te fixeche menos cousas? Non, máis ou menos. Mais Por aí, non? Sí, Sí. sí. É verdad que esta é a nosa primeira peli como protagonistas, Sí. o primeiro Como- proxecto que facemos Vos estades aí. nas rondallas, vos personaxes, Sí. os dous. Estamos, Os sí, dous. sí, sí, estamos Tocamos os a dous. gaita, Sí, que aprendimos. a tocar a gaita. Que va? Sí. Sí, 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 sí. Pero aprendiste de verdade? Sí, sí, aprendimos de tocamos verdad. Tocamos de verdad. Ostras, Sí, eso somos. Sí, Sí. que Exacto. bueno. Exacto. Maravilla, Sí, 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 sí. Sí, sí, unha pasada. Eu, aquel día en Mos, según o director Sánchez Arévalo, que é un director brutal, unha carreira brutal, según iba empezando a falar, eu vía que o tío estaba emocionado, Home. Sí. estaba emocionado da película que fixera, É que a peli ten moita emoción por Sí. parte de todos, todo Javi, Guti, bueno, están aí María, O director, Sí. Sánchez Arévalo, sí, Javi, Javi, María María, Vázquez, Tamara, Carlos Blanco, Marta Tamar Larralde, Novas, Marta Larralde, Carlos Blanco. Que ganas de vela, No, increíble. Eu día un pasado mañá. Sí. Increíble, xoves. En todos os cines, Sí. non sei cantos, 300 e pico salas, creo. Además é unha película que eu creo que hai que ir ao cine. Sí. Porque coa música e con todo Sí. é Para toda unha a peli familia para tamén. ver e que Eso- pode ir todo o mundo. Sí, totalmente. Nos, por sorte, promocionamos moitas cousas aquí no Land Rover e con moito cariño, además. Pero é das veces que teño máis claro que vai ser un exitazo brutal. que maravilla. E vos tamén, porque eu vimos en varias entrevistas e tedes pinta de que amades o que facedes. Moito. E que vai Moito, ser, verdad vai ser unha carreira a moi verdad bonita. que sí, a verdad que sí. Amámoslo moito. Moitas gracias, Moitas gracias. Moitas gracias, Judith. Muchas gracias. Rondalla!